Un mes despois de que cedera parte da estrada da Ponte de Santa Marta, a Xunta de Galicia anuncia que xa ten finalizado o proxecto para solucionar os problemas que causaron os danos estruturais. Pois imos a facer o que é a reconstrucción do treito central dun dos cinco vanos da ponte, que é o treito central que discurre sobre o río. Este treito central da ponte, pois, como ven, realizamos un diseño diferente, gañando, creo que, en estética e en integración. A reconstrucción afectará aos 60 metros centrais da ponte, o tramo principal que vemos por riba do río, e farase en dous partes que se levarán a cabo prácticamente de forma paralela. Vamos a falar dunha ponte de cinco vanos, actuamos no vano central, é dicir, en un só vano. En ese desmontaxe, o obxectivo é facer ese desmontaxe este verán. En paralelo, traballarase en taller no que é a tipoloxía, non? Que decidimos para reconstrucción, para logo, bueno, pois montase, ensamblase in situ para logo, pois, a reconstrucción. Dende a Xunta anuncian que non escatimarán en gastos para reconstruir a ponte, garantir a seguridade e reabrir ao tráfico. Sinalan que a construción e o seu mantemento foi durante anos competencia da Deputación de Pontevedra, a que lle abren a man para colaborar no novo proxecto. Había unha corrosión na base das péndolas que empezaron a ceder e romper. Eso foi a causa última, pois, do descenso da calzada. Para a maior profundidade, aí me gustaría saber a opinión da Deputación de Pontevedra, que podría ter moito que decir, porque foi quen construiu e quen mantivo durante moito tempo. A ponte afecta os concellos de Ribadumia e de Vilanova. Ambos alcaldes agradecen o traballo da Consellería. Que se lle dé unha solución tan rápida, que ademais é necesaria, pois eu creo que tamén é de agradecer, por suposto, a Conselleira e ao equipo, pois, que tamén está traballando sobre esta ponte, porque, bueno, xa digo, por aí hai moito tránsito. Pero primeiro hai que desmontar lo que hai, hacer a cimentación, que eso se lo van a hacer de forma inmediata, e non esperan a que este listo para empezar a hacer a estructura metálica. La van a estar haciendo al mismo tiempo. Más no se puede hacer, puedes hacer en paralelo, más no se puede hacer ni más rápido que esto, es imposible, ¿no? A previsión é que os traballos comecen en verán e se rematen a finais de ano. O problema que supón ter a ponte fechada afecta agora mesmo a ambos concellos pola celebración nas próximas datas das festas de Santa Marta. Pero os alcaldes anunciaron que xa traballan nunha alternativa para que a festa non se vexe afectada.